Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Creo que podemos empezar, sí. Moi ben, pois vamos a comenzar a esta rolda de prensa correspondente á Xunta de Goberno de hoxe, 13 de xullo do 2026. Bueno, primeiro darlles as gracias unha vez máis por estar aquí a todos e a todas, porque, bueno, como decimos, nos efectivamente comparecemos a dar conta do traballo feito e obviamente pois nos gusta ter audiencia, non? Nese sentido, para decir, examinarnos presentar e examinarnos, obviamente porque logo ven o turno de preguntas, como sempre, sobre as cuestións da Xunta de Goberno e calquera outras, porque entendemos que unha administración, como decimos sempre, pois é unha administración que debe ser transparente e debe dar contas e someterse, por neste caso, a labor que fan os medios de comunicación e que é tan importante nesa labor de chega á sociedade. Bueno, hoxe celebramos unha Xunta de Goberno máis, como decíamos, e me gusta decirlo, un lunes máis na oficina. Eso significa que estamos traballando con total normalidade, que estamos traballando sin improvisacións, que estamos traballando luns a luns para que salgan asuntos que, en definitiva, melloran a vida da nosa, ou pretendemos que melloren, e creo que conseguimos a vida dos veciños da nosa provincia. E, bueno, pois unha Xunta de Goberno importante, donde adoptamos, agora vou a desmenuzar os asuntos, pero onde adoptamos ou aprobamos as bases do emprendón femenino, que bueno, nos parece un programa que moi importante, e ademais nesa liña de emprendemento e de axuda a xente que quere emprender, aos veciños que queren emprender. Logo ratificar algún programa novidoso como é o das axudas ás AMPAs, e por suposto a clásica colaboración con concellos e con entidades de todo tipo, entidades sociais, entidades económicas, entidades deportivas, culturais, en definitiva, co tecido social desta provincia. Bueno, comenzo con un apartado específico sobre a convocatoria do 2026 deste Emprendou en Femenino. Bueno, esta iniciativa que ten por obxecto favorecer o emprendemento femenino, sobre todo no ámbito rural, en donde, bueno, pues ten maiores dificultades, veise reforzada nesta edición dun xeito importante, porque dun lado incluímos máis orzamento, concretamente un 50% máis do que tiña, estaba en 100.000, vai a 150.000. Por outra parte, tamén aumentamos a cuantía das persoas beneficiarias, que pasan de 500 pouco mil a casi 1.000 euros, é dicir, prácticamente o duplicamos. Logo, unha liña para consolidar proxectos que recibiron apoio no 2025 é importante, que non quede solamente nun feito puntual, senón que teña continuidade ese apoio. E tamén moi importante non quedarnos en axudas puntuais, senón que tamén intentar que se cree unha rede, un tecido de emprendedoras, neste caso, que axuden, obviamente, que se axuden entre elas, que non se vexan soas nesta labor tan complicada, e que poñan, pois, efectivamente, todos aproveiten as sinerxias que se dan entre elas. En definitiva, un programa que naceu no 2023, que experimenta un importante desenvolvemento e que ten como obxectivos, además do apoio, lóxicamente, ao emprendemento feminino no rural, trátase de apoiar a cohesión territorial, fixar poboación e reducir a fenda de xénero. Como decíamos, a dotación económica incrementase nun 50%, pasando dos 100.000 aos 150.000 euros, e logo tamén se incrementa o que percibe cada unha das beneficiarias, porque vai percibir en torno a 915 euros frente aos 592 da convocatoria anterior, e tamén incluso queda aberto a posibilidade de que se incremente si o crédito que pretendemos agotar non se agotara cas solicitudes. No seu caso, evidentemente, a nosa intención é empregar todo, co cual, se non hai solicitudes suficientes para esgotar o crédito, pois o remanente que quedaría desas solicitudes repartiríase homoxeneamente entre todas as beneficiarias, de maneira que todo o crédito se destinara a este fin. Bueno, pretendemos tamén que este acceso sexa máis áxil. Así, por exemplo, baixamos a antigüedade mínima. Antes exixíamos 6 meses de traballo ou de emprendemento para que se pudera acceder, agora baixase a 3 meses.
meses, e tamén o 75% do crédito resérvase a iniciativas que teñan lugar en concellos de menos de 20.000 habitantes, que aquí a Casa Capital son todos, e tamén se poden beneficiar as mulleres de 16 a 35 anos dadas de alta por conta propia en calquera municipio da provincia. Bueno, tamén importante o que decíamos, incluir por primeira vez este programa unha liña de continuidade. Así, as beneficiarias do pasado ano que sigan a súa actividade terán unha tramitación preferente os 30 primeiros días hábiles do prazo. O obxectivo é claro, evitar que se interrumpan os proxectos xa apoiados e que se consoliden. Ese é o fundamental. Por suposto, na nota de prensa teñen todos os detalles dos aspectos e dos plazos establecidos. Tamén quero, rematando con este punto, facer referencia a esa rede de emprendemento en femenino que nos parece moi importante, non? É certo que emprender é unha tarefa titánica, unha tarefa que moitas veces se fai en soidade. As mulleres todavía siguen tendo máis dificultades que os homes, e o que queremos é, aparte de facer unha liña específica como é este programa, pois tamén queremos que se conformen esas redes entre elas e crear un espazo para conectar esas emprendedoras entre sí, onde poden intercambiar experiencias, intercambiar boas prácticas e acceder a formación e outras actividades. Moi importante, entendo eu, moitas veces casi tan importante como o diñeiro, esas sinerxias, esa formación, ese intercambio de boas experiencias que pode ter lugar nesta rede que promovemos efectivamente tamén dende a Diputación. A idea fundamental, o obxectivo fundamental, que ningunha emprendedora, sobre todo no rural, se sinta soa a hora de levar a cabo ese proxecto de emprendemento. Ben, segundo punto, as axudas ás AMPAs. Saben que foi unha novidade deste mandato tamén, e aquí o que facemos é aprobar a resolución, ou resolver, mellor dito, as solicitudes das AMPAs, das asociacións de pais e nais do alumnado. Decir que que sigue con importante éxito. Neste caso foron 34 as AMPAs beneficiadas cunha cantidad máxima individual de 2.000 euros, e que se repartiu un total de case 45.000 euros, é dicir, non se chegou nin a esgotar o crédito, recibindo todas as peticionarias a máxima cuantía solicitada, para que poden promover, entre outras actividades, xornadas lúdicas, xornadas de convivencia, deportivas, excursións, plans de conciliación, en definitiva, axudar as AMPAs que tanto o necesitan tamén para levar a cabo estas actividades. E, por suposto, tamén colaboración con entidades. Nesta Xunta de Goberno concedemos 445.000, casi 974 euros, é dicir, prácticamente 446.000 euros a 14 asociacións, o que decimos non soamente concellos, senón asociacións, entidades, neste caso nos ámbitos do mundo empresarial, colectivos de profesionais, mulleres rurais, no ámbito social, no ámbito sanitario e, por suposto, no da cultura e o deporte. Como é habitual na nota de prensa, teñen ustedes en detalle todas estas axudas, pero, por exemplo, hai axudas importantes, neste caso, como os 180.000 euros que se destinan á Asociación de Xóvenes Empresarios para actividades a desenvolver este ano, concretamente un plan piloto de mobilidade na Ribeira Sacra, que concretamente será presentado mañá, e por tanto terán todo o detalle, pero tamén colaboración ca Asociación Provincial de Autoescolas, que saben que teñen ese grau, vamos, para fomentar neste caso a formación de profesores de autoescolas, algo que é absolutamente novedoso, ou a Asociación de Concesionarios de Automóviles da provincia Caauto, que representa prácticamente o sector, o 98% dos talleres están asociados aquí, por lo tanto axudámoslos no seu funcionamento, nas súas actividades, a mulleres rurais, por exemplo, nestes programas sociais, os case 40.000 euros que recibe a Fundación de Secretariado Occitano para
para promocionar este programa de éxito educativo entre o alumnado xitano, nos parece tamén importante, ou os 80.000 euros a Fundación de Asilo Nosa Señora dos Anxos de Ribadavia. En definitiva, teñen o detalle de todas as actividades aí, federacións tamén deportivas, asociacións culturais, todos eles los teñen aí no detalle e non nos vou a cansar. E prácticamente rematamos co apartado de colaboración cos concellos, que, como saben, pois obviamente forman parte esencial da nosa actividade. Non en vano, evidentemente, a Diputación é o Concello de Concellos, e máis nunha provincia en onde os concellos aquí teñen unhas dimensións máis reducidas. Estas achegas, que chegan a 367.000 euros, supéranos, cantidade importante, van destinadas, como sempre, a servicios esenciales como o abastecemento e bombeo de augas, a humanización de rúas, a asfaltado de accesos ou obras en inmobles municipal. Algunhas actuacións importantes, o resto, insisto, teino todos na nota, por exemplo, os 86.000 euros que se destinan ao Concello de San Cristóbal de Cea para obras de canalización de augas no bombeo do polígono empresarial, ou os 125.000 euros que se destinan ao barco de Valdeorras para a humanización da rúa da Igrexa en Vilanova, na fase primeira, Casa Reitoral e Praza de Palacios, ou os 96.000 euros que se destinan a Castelo de Miño en dúas achegas para, neste caso, asfaltado a unha plataforma de helicóptero de emerxencias, e, por outra parte, igual cantidade para unha renovación da rede de abastecemento en Nogueiredo, ou 60.000 euros destinados ao Concello de Ramirás para a rehabilitación dun inmoble municipal. Como ven, pois unha xunta de goberno que creo que fai honra o traballo que se ven desarrollado nesta casa, é dicir, un traballo que, por suposto, empezo por último, atendo os concellos, fundamental. Saben que os concellos teñen a maior cantidad de diñeiro que expuxeron a súa historia para a realización das obras e a prestación dos servicios dos que son titulares, co apoio desta Diputación, pero tamén, evidentemente, programas novos, como que vimos hoxe, o de Emprendou en feminino, reforzar estes programas, ou os programas tamén novos como axudas ás AMPAs, e, por suposto, a colaboración con todo o tecido provincial. Nós temos un lema que ten un doble componente, non? Ou un doble significado, ao meu modo de ver, que é facendo provincia. Facer provincia é, unha parte, percorrer, evidentemente, o territorio da provincia. Así o facemos constantemente. Saben que constantemente estamos imbricados, efectivamente, ca provincia, pero ao mesmo tempo tamén facer provincia é, sobre todo, actuar sobre as persoas, sobre as entidades, sobre as persoas, e por eso, o emprendemento femenino, neste caso, as axudas ás AMPAs ou as axudas ás diversas asociacións ou entidades do ámbito, sexan do ámbito que sexan do ámbito económico, do ámbito cultural, do ámbito deportivo, do ámbito social, pois ben que todos os días damos conta de que nos ocupamos, intentamos ocuparnos de todos estes aspectos. Creo que o estamos conseguindo en boa medida, e pois esta información que nos chega de volta destas entidades, tanto, xa digo, sociales, deportivas, culturales, pois fan que nos esmeremos e que traballemos cada día con máis forza para darlle solución a todos estes problemas. E, en definitiva, isto é o que tocou hoxe, que non é pouco, 800 e pico mil euros de inversión, programas que se poñen en marcha, en definitiva, creo que moita actividade, o que nos tocou hoxe dar conta, e agora, como sempre, quedo á súa disposición para que vostedes me pregunten sobre cualquera destas cuestións que aquí tratamos, ou outras que non teñan que ver con isto. A súa disposición. Bo día. Dende esta institución informouse-nos a semana pasada de que mañán martes estaba previsto a finalización dos traballos de desentullo na Bouza e que empezarían en Pixeiros. Non sei se temos información actualizada disto. Grazas, moi amable. Perfecto. Pois, efectivamente, o venres estaban os traballos, como saben, a Deputación empezou por aquí. Bueno, pois, igual que nos tocou no seu caso no vertedoiro da rúa no seu momento, pois tocou
puxémonos liderar pois como institución, en coordinación ca Xunta, por suposto, pois e co Concello, obviamente, pero neste caso, pois quen ten a responsabilidade económica e a Diputación e a Xunta e a Diputación, pero que nos tocou liderar os traballos foi a Diputación. Ben, efectivamente, puxémonos, en canto isto estuvo claro, máis a obra, e o venres pasado estaba ao 80%. Nos temos que decir que efectivamente no desenvolvemento dos traballos atopámonos con que por unha parte foi maior, había unha maior cantidade de escombros cos que inicialmente se habían pensado ou se habían calculado. Eso significou que tuéramos que incrementar os medios, porque ao final son alrededor de 3.000 metros cúbicos e máis de 230 camións os que hai que retirar. Bueno, pues con ese incremento dos medios esperemos que este 14 de xullo, o mércores, debería quedar rematado a Bouza, e despois iríamos para Pixeiros, en onde os traballos estimanse nun total de 3 días, co cual iso é bastante máis reducido, e quedaría, en definitiva, nesta semana, pues, solventado todo este problema, todo este tema, vale? Así que isto quedaría tamén pois terminado. Eu quero, bueno, quero poñer de manifesto efectivamente pois ese traballo que nos levamos a cabo desde o principio, porque nos aí tiñamos dúas liñas de intervención. Por unha parte, a liña de intervención propia, xa que no caso da Bouza, a Bouza ten xustamente a partir da Bouza hai un tramo de carretera de estrada provincial que é a nosa competencia e que temos que repararnos na súa totalidade, pero nesa primeira intervención xa lle demos acceso a Bouza, a Pixeiros e os demás povos, ese acceso que necesitaron. Entón, ese acceso xa foi garantido. Despois viña as labores de desentullo, sobre todo no caso da Bouza, e tamén Pixeiros en menor medida, e que finalmente asumimos como propio, fixemos un encargo a Traxa, neste caso como medio propio da Diputación, e, bueno, pues estamos a piques, eu creo, nesta semana quedará definitivamente solventado esa actividade. ¿Máis? ¿Alguna pregunta más? Buenos días, presidente. Buenos días. Quería dos preguntas. Vale. En primer lugar, por la cuestión de la previsión que tiene a las 12:30, si nos podía contar un poquito sobre ese programa del Sportou. Y en segundo lugar, conocíamos en los últimos días que el Consello de Contas va a fiscalizar el Concello de Ourense. ¿Cómo lo valora? Bueno, Sportou, vamos a ver, saben que Sportou é esta institución dende sempre, pero eu creo que nos últimos anos, volvo a reiterar, probablemente por a condición de que tanto o presidente como, neste caso, a vicepresidenta tamén, sexamos alcaldes de concellos con polígonos e parques empresariais, sabemos que é esencial, absolutamente, a actividade industrial, non? E dentro da actividade industrial, para fixar poboación, para crear riqueza, para, en definitiva, avanzar dentro desta actividade, apoio a actividade está apoio a CEO e apoio ao programa Sportou, apoio do programa de exportación. Hoxe vamos a presentar un balance, se me permite, vamos a facer ali o balance, os datos, non nos quero reventar aquí, lóxicamente, pero é un balance altamente satisfactorio sobre ese grado de internacionalización que están adquirindo as nosas empresas, en donde, pues, bueno, pues, dende a institución o que facemos é axudar esa labor de promoción, esa labor de exportación que é absolutamente necesaria nunha economía globalizada como a que nos toca vivir. Así que os datos concretos teño ali, pero vamos, a liña de colaboración é altamente satisfactoria e, por lo tanto, eso nos incide a que sabemos que por a vía da exportación hai aumento da actividade económica nas nosas empresas e, por lo tanto, ampliacións, por lo tanto, melloras, e iso é do que vamos a seguir falando. En canto á segunda pregunta, a do Consello de Contas, non? Bueno, eu non conozco o detalle, da intervención, do nivel de intervención. Eu que coñezo é, pois, un pouco o que coñecemos todos, a xestión económica do Concello. E a xestión económica do Concello, que eu non digo, porque hai cousas que ao mellor en algún momento tamén se malinterpretan. Por exemplo, hai quen di que o Concello está en quiebra, que ten deudas. Eu creo que non é o caso, pero outra cousa, bueno, dos datos que coñecemos, vamos, os datos que se coñecen, non? Porque hai un remanente importante,
en definitiva, hai uns orzamentos normalmente importante e, en definitiva, non creo que sexa o caso. Outra cousa é xestión económica, evidentemente. Non é o mesmo ter orzamentos que non os ter, non é o mesmo ter a conta liquidada que non os ter, non é o mesmo ter modificacións de crédito con cargos ao remanente que non os ter, non é o mesmo pagarlle aos proveedores en tempo e forma a non pagarlle, invitálos a que vayan ao xulgado a reclamar, o cual é algo absolutamente anormal, vamos, eso é algo absolutamente anormal, un suministro, unha obra que se contrate por parte dunha entidade debe ser satisfeita por ela, non enviar ao proveedor do servicio ou ao constructor da obra o xulgado a que reclame o pago da mesma. A mí pareceme o fracaso da administración, lóxicamente, o fracaso da administración, esa é a palabra, non? Evidentemente, se eu teño que mandar a alguén ao xulgado que cobre unha deuda que eu genero con eles, obviamente estou fracasando como administración. Despois no funcionamento, pois xa digo, trátase de unha investigación en principio do Consello de Contas, pode corresponder evidentemente a unha investigación, a unha labor de control, mellor dito, que de investigación de control ordinario que se fai por parte do Consello de Contas, ou pode obedecer a algunha cuestión que a mí se me escapa. Neste momento só non me vou a pronunciar sobre a razón por que non a sei. Entonces, o que sí é certo é que a xestión do Concello en materia económica dende fora, digamos que cando menos non é moi ortodoxa en canto ás súas plazas ou en canto ás súas formas de traballar. O exemplo máis claro, insisto, ben dado por esta invitación do alcalde a que os proveedores van a cobrar demandando no Concello. Eu creo que, perdón, na Xusticia, na Administración de Xusticia. Eu creo que eso obviamente non é a vía correcta, pero cada un. Desde logo eu, se fora nesta casa, non se me ocurriría mandalos. Intentaría, obviamente, primeiro, pagar en tempo e forma, e segundo, se hai algunha cousa que nos pasou con os reconocimientos extrajudiciales de crédito, que nos pasa, que xa unha situación ordinaria, pero facer ese reconocimiento extrajudicial de crédito precisamente para dotar de orzamento e que se cobren administrativamente como debe ser. Non hai outra cuestión. Que máis? Isto é unha pregunta recurrente xa, pero creo que este fin de semana sí. Xa a marcha da Deputación, non o Partido Popular. Sí. Creo que este fin de semana cando se presentan os candidatos, non? Sí. E candidatas nas cidades, non sei se xa nos pode dicir, ou entemos que non vai haber sorpresas con iso. Eu entendo obviamente a súa petición, pero tamén teñen que entender que os tempos nos partidos tamén nos marcamos nos partidos, e se fai unha presentación, ademais teñen o detalle de facer unha presentación de candidatos de toda España aquí en Galicia, que se van a presentar todos os candidatos de todas as capitales de provincia de toda España, e todas as capitales autonómicas de toda España, e tamén, eu creo que no caso de Galicia, ademais, os 7 candidatos, pois vámonos deixar para ese día a confirmación oficial, porque non nos parecería unha falta de respeto hacia ele. Pero bueno, eu xa digo que no Partido Popular somos bastante previsibles e pouco de ocurrencias, así que creo que tampouco vamos a ter grandes sorpresas, non? Vale. Alguna cousa máis? Non, se me permiten, eu quería pechar esta rolda de prensa, pois lóxicamente con un recordo moi especial para a ciudadanía de Los Gallardos en Almería, que acaba de vivir unha auténtica traxedia que a nos toca moi de cerca, non? Por o que vivimos aquí hai un ano, con unha diferencia importante, que nós tuvemos a sorte de ter un desastre natural moi importante, un desastre económico moi importante, unha situación de emerxencia, pero no fundamental, e eu creo que iso fala ben do noso dispositivo, é que non houbo, a pesar de que houbo moitos povos evacuados, moitos povos confinados, moito perigro para a poboación, pois non tuvemos ningún dano personal, como se suele decir, pero que non tuvemos ningunha víctima, non? Obviamente, neste caso, sempre dixen que, frente ao que falan de hectáreas, que é moi importante, porque a preservación do medio ambiente é absolutamente importante, pero que falan de hectáreas, eso falamos de hectáreas cando non falamos de víctimas. Cando falamos de víctimas, as hectáreas é o de menos. E que, por sorte, en Ourense tuvemos esa sorte de falar de hectáreas moitísimo, de falar de situacións complicadas moitísimo, de falar incluso de perdas de bens como viviendas tamén moitísimo, pero tamén tivemos a sorte de non ter que falar de ningunha víctima. E cando vemos que nun solo incendio, que non foi incluso comparable con algúns dos que houve aquí en extensión, pois se produce unha situación como esta, dámonos conta de que
que a verdade é que merece a pena seguir traballando por preservar o esencial que é a vida das persoas. E eu quero facer unha chamada nun momento moi importante. Primeiro, evidentemente, volvo a reiterar a miña solidaridade, lóxicamente, a nosa solidaridade, que eu creo que é de toda a provincia de Ourense, con este territorio, con estas persoas, cos familiares destas persoas falecidas e con Andalucía en xeral, pero tamén quero facer unha chamada de responsabilidade, de colaboración. Volvemos a estar nun verán complicado, nun verán en donde, obviamente, pois volve a haber moita biomasa, porque aquí está a nosa terra como é, e obviamente en nada, cas chuvias, co clima que temos aquí e ca capacidade de regeneración, pois volvemos a ter situacións de risco. É certo que se está traballando na prevención e na preservación, sobre todo dos contornos das poboacións, para minimizar ese risco, pero tamén é certo que o risco está aí e que non o podemos evitar. Entonces eu creo que é fundamental, absolutamente fundamental, facer esa chamada a unha cuestión que é importante. Primeiro, a responsabilidade de todos. A responsabilidade de todos, que é administracións, na parte que nos toca, exercita as nosas funcións, intentámoslo facer, como concellos, como xunta, intentando ter limpos espacios públicos e preservar, evidentemente, todas estas, eliminar ou minimizar esta situación de risco. Tamén chamamos os donos ao final, porque a propiedade privada, en moitos casos, son os donos os que non limpan e deben facer tamén ese exercicio de responsabilidade que obviamente lles corresponde. E tamén, sobre todo, e aí remato con isto, hai unha cuestión que é moi importante: un incendio atrapado a tempo quedase nun conato, e iso é moi importante, porque nos vemos que moitas veces hai incendios que xurden incluso, pois eso, de accidentes, que si un rayo, que si unha catenaria, que si non desbroce, a pesar de que se utilizan, si se atrapan a tempo, efectivamente se actúan, pois a verdade é que quedan en conatos. E se non, pois a verdade é que se poden descontrolar e terminar en incendios pois, como este ou como os que vivimos aquí. Eu por eso tamén chamo a responsabilidade, remato con isto, chamando a responsabilidade nosa, de que cando vexamos un incendio, evidentemente avisemos o máis rápido posible os servicios de emerxencia, neste caso o 112 ou 0. O 112 fundamentalmente porque é universal, e eu creo que é o máis fácil, porque aí se atenden todo tipo de emerxencias, non? Máis alá tamén dos teléfonos de medio rural e demais, pero, por favor, chamar sempre, ou incluso unha autoridade, chamarán que sea o alcalde, que a mí tamén me toca, non? Chamar ao alcalde se non sabemos, se non nos acordamos do 112. Vale, porque é moi importante que evidentemente avisemos e acudan os medios o máis rápido posible e que se queden en conatos, que evitaremos problemas moi importantes. Pero iso, remato ca nosa solidaridade, ca nosa, con ese dor que sentimos por a pérdida desas 13 víctimas, que son moitas e importantes, como ocorreu no seu momento en Portugal. E a verdade é que, eu creo que isto debémoslo ter sempre presente, porque aquí logo nos centramos no debate sobre o modelo, nos centramos no debate sobre o número de hectáreas e nos olvidamos do máis importante, que é conseguir que non haxa víctimas mortais, e hasta ahora, toquemos madeira, aquí non as ten habido. Moitísimas gracias. Alguna cousa máis? Non? Bueno.